Canso xa de trasladarlle ao goberno local as deficiencias detectadas no estadio de San Lázaro, o tendo sempre acalada por resposta. Os membros do Club Atletismo Noia decidiron facer esta denuncia pública aos medios. Segundo sinalan, hai unha deixadez no mantemento das instalacións. Os bordillos das pistas están a maioría deles levantados e deteriorados os anclaxes correspondentes onde deberían ir sujetos, e logo a instalación, estamos aquí ao lado da ría, o obstáculo da ría está completamente destrozado e pensamos que isto é todo por unha deixadez no mantenimento da instalación. É unha pena que esta instalación unhas características ideales para facer competicións, para o entrenamento sin duda, que estén en este estado, non? A día de hoxe siguen estando operativas, estamos pendientes do certificado de homologación por parte da Real Federación Española de Atletismo, pero hai deficiencias graves que xa están comunicadas ao Concello e que vemos que non se está actuando sobre elas, non? Por outra banda, outra das súas demandas garda relación coa solicitude de cesión dun espazo debaixo da grada que actualmente ocupa a Brigada de Obras, para poder ser empregada os días de chuvia. Na grada que estamos arriba é un espacio moi reducido e nós o que reclamamos é que sí, que abaixo, que hai o espacio, que se habilite para poder adestrar aí en condicións tanto de seguridade como de salud ou de hixiene para os rapaces. Arriba realmente hai días que nos encontramos con colillas, con latas de cerveza, con vasos de café e entonces eso non é o ideal, non é o ideal e xa non vamos a dicir outra palabra para poder estar adestrando con nenos ninguna persona adulta, non? Da denuncia tamén se fixo eco o Bloque Nacionalista Galego, que xa anunciou que presentará unha moción para o seu debate na vindeira sesión plenaria, recollendo as demandas do club, para que sexan atendidas coa maior celeridade posible. Entenden que esta situación non pode continuar. Entendemos que esta situación non pode continuar. Noia ten a gran sorte de contar cun estadio municipal que cunhas instalacións pois que serían de estar nun bo condicionamento a envesa de calquer concello do noso tamaño, tanto para o fútbol, para o deporte de base, como tamén para o atletismo. Dende o concello non tardaron en contestar a esta demanda. Segundo o alcalde Santiago Freire, nos últimos anos realizáronse unha serie de melloras no estadio de San Lázaro atendendo ás propias demandas dos diferentes clubs que empregan estas instalacións, entre eles o Club de Atletismo. Unha delas propiciou ademais a instalación dunha cabina de fotofinish ou a habilitación dun espazo para adestramento na propia grada. Dende o Concello, nas distintas ocasións que plantexaron necesidade de melloras, se foron desenvolvendo moitos deses investimentos. Prova dela son esos que están aí, que poderíamos, digamos, mencionar tamén que a cuantía económica investida. Instala unha cabina de fotofinish, que era unha demanda que viña de moitos anos atrás, que conseguiu dárselle resposta a esa solicitude. Dentro da propia grada do campo de fútbol que utilizan de xeito compartido co clube de fútbol, faise un cerramento que se utiliza para o que é as actividades de entrenamento tanto de un clube como outro, para dar resposta tamén a esa solicitude. Freire insistiu en que as demandas sí serán atendidas, como xa lle trasladaron directamente á propia directiva do club en máis dunha ocasión. O que sentimos é que, a pesar de terllo explicado xa en varias ocasións e que deben entender que hai que cumprir uns prazos, porque ademais esa instalación está pendiente da instalación de unha nova grada cuberta no campo de céspede artificial, que depende da autorización de costas. Temos o financiamento, pero hai que xestionar esas autorizacións. O alcalde Nollés fixo referencia tamén a que o Concello que está facendo nos últimos tempos é unha aposta clara e decidida polo deporte, cun importante investimento destinado a mellorar as instalacións deportivas municipais, como é o caso das actuacións levadas a cabo na piscina, a instalación dunha pista multideportiva en Bergondo, ou diversas obras de mellora realizadas nos pabillóns Agustín Mourís e no Alonso Rodríguez, entre outras. O Concello fai unha aposta decidida e son moitos os recursos adicados a mellorar esas instalacións, a reforzalas, a ampliálas e demais, e así vai a pasar pois tamén con estas instalacións de atletismo.